Vamos a intentar ser o máis breve posibles porque queremos ser moi puntuais. Gracias, Pepe. Queremos ser moi puntuais co resto da xornada, que temos moito e cousas moi interesantes que compartir. Estamos aquí na mesa, para os que non nos coñecedes, Paz Fernández Pereiro e Cristina Novoa, que somos dúas das persoas que estamos na asesoría de bibliotecas escolares, os compañeiros Xosé Luís, Ricardo, Leonor tamén, a compañeira, que tamén está aquí, pero sabedes que Leonor está ubicada no CAFI, Chelo e Paco, nos iremos coñecendo todos un pouco. Do que se trata agora é un pouco ampliar, decir, por que estamos aquí, a máis aló do que nos comentou o conselleiro. Tendes, creo que na vosa carpeta, na vosa bolsa, un folletiño, se non, creo que iba, se non, pois xa temos algúns máis aí. Sabedes que todo o que se fai desde o programa de bibliotecas escolares está, digamos, planificado. Bueno, sempre como vos, cando traballades por proxectos, pois sempre estades atentos ao que poda xurdir e aproveitar as oportunidades para ampliar algunha cousa. Pero sí nos gusta traballar con planificación. Agora mesmo estamos dentro do que sería o Plan LIA 2016-2020, que non é outra cousa que unha planificación de todas aquelas intervencións en materia de bibliotecas escolares e fomento da lectura, motivadas polas razóns, entre outras, que agora vos vou a contar. Nese Plan LIA hai 12 desafíos, 12 ámbitos de actuación, 12 retos. Un deles é a biblioteca inclusiva. A primeira vez que estando nunha reunión do Consello de Cooperación Bibliotecaria a nivel estatal se falou de biblioteca inclusiva, eu me escandalicei un pouco, porque o primeiro que pensei é o noso modelo de biblioteca escolar ou é inclusiva ou non é modelo de biblioteca escolar. É dicir, ou estamos traballando por unha biblioteca inclusiva ou que estamos facendo, porque entonces non é biblioteca, non? Pero o certo é que algúns datos nos viñeron a decir que sí que tiñamos que facer algo específico. Os que estades, levades, por exemplo, estuvestes no voso centro no 2015-2016, lembraredes que a biblioteca chegou un formulario para encher con unha serie de datos sobre o estado da biblioteca. Estou vendo algunhas cabeciñas que din que sí, o sea que tuveron que cubrilo, non? Ben, o Ministerio de Educación coas comunidades autónomas está facendo periódicamente, o primeiro foi no curso 2010-2011, o segundo no 2015-2016, un estudio sobre a situación das bibliotecas escolares en España. De todos os centros, de todos os centros. É dicir, é un estudio censal, non é un estudio que se lle fai a 40 centros de mostra. Ben, en Galicia, como sabedes, polas libretas que tendes diante, que xa comentan algunhas destas cousas, prácticamente, precisamente como resultado dos programas de bibliotecas escolares que se levan implantando na nosa comunidade desde o ano 2005 e un pouquiño antes, preparándoos, bueno, pois nos distintos ítems, a verdade é que a porcentaxe que acadan os centros galegos das distintas preguntas dese estudio está bastante por riba da media, prácticamente en todos. En este tamén. Fixadevos, a pregunta que porcentaxe de centros con equipamento para alumnado con necesidades educativas específicas según tipo de equipamento, por titularidade e tipo do centro, comunidade autónoma e tipo de equipamento, etc. Porcentaxe de centros, e fixadevos, se o total é o azul, Galicia e o laranxa, veredes que, inda que moi pouquiño, está por riba nos tres apartados. En canto a postos de lectura ou mobiliario adaptado, pois o 14% dos centros galegos parece que ten centros públicos, escollín o apartado de centros públicos, xa que todos os que estamos aquí somos centros públicos. Se vamos a todos os centros, baixa un pouco, todo, tanto a nivel estatal como galego. En canto a material de hardware, equipamento adaptado, pois resulta que, xa vedes, un 2,7% dos centros. En canto a software específico, é dicir, aplicacións específicas para traballar con este alumnado, pois un 4,9% en Galicia. Fixadevos que sempre está un pouquichiño por riba. Esa son os datos. Se queredes, pero nunca nos gusta facer, estamos máis por riba ou máis por debaixo de non sei que comunidade autónoma. Pero iso é o certo. O certo é que Galicia está un pouquiño por riba, pero todos temos moito que facer. Por iso,
Propuxémoslle ao director xeral e o director xeral acolleu fantásticamente esta idea dun programa de biblioteca inclusiva. Buscou os diñeiros, porque hai que buscalos, e el quen se encarga, unha vez que decidimos entre todos o equipo da subdirección xeral, pois que hai que botar isto a andar, e ideamos, polo momento, estas iniciativas. Estades aquí dun determinado tipo de centros, porque por algún sitio hai que empezar, e hai que empezar, sobre todo, por aqueles centros que consideramos que teñen maior poboación, pois das características coas que estamos traballando. A asignación, a primeira foi, como sabedes, en decembro, unha asignación directa importante para melloras nas bibliotecas escolares, dos centros de educación especial e de aqueles centros que tiñan, sabemos que algún centro, pois ao mellor este ano, que resulta que non temos unha unidade habilitada, pero non temos alumnos. Bueno, vale, pero tedes bibliotecas, sí, facede melloras, que ao mellor o ano que ven vos chega un alumno. Que, bueno, en fin, hai distintas casuísticas, pero certo que tiñamos que empezar por algún lado. Sodes 53 centros en conxunto, e ademais organizamos esta actividade formativa sobre a lectura e a atención á diversidade, que pode ser unha actividade formativa que, evidentemente, poderíamos ter convidado a moitísimos máis centros, pero temos as nosas. Bueno, queríamos facelo especialmente para vos, e xa veremos se noutros momentos o poderemos facer ampliar a maior número de centros. Ademais, estamos traballando para a totalidade dos centros. Estamos facendo un folleto que quixéramos telo tido hoxe, pero non foi posible, está todavía en fase de rematar o deseño, coas imaxes e tal, que agora vos vou a contar un pouquiño, un folleto sobre que ten que facer a biblioteca escolar para avanzar cara á inclusividade, cara a ser realmente unha biblioteca inclusiva, que enviaremos a todos os centros, igual que unha CDU ilustrada, para, digamos, axudar un pouquiño máis a entender a CDU, bueno, unha ferramenta. E estamos preparando unhas maletas viaxeiras que cos materiais que tendes aí, según saídes á dereita, con algúns dos materiais, porque iso é unha primeira selección que todavía estamos completando e que agradecemos esa iniciativa que tuvestes de ir apuntando cousas interesantes, vale? E despois outras iniciativas que están en fase de deseño. Moi rapidamente, unha biblioteca escolar inclusiva pode sela, bueno, pero ten que repensar e redeseñar os espazos. E ten que pensar en que sexan accesibles, en que sexan practicables, é dicir que, sobre todo, unha das cousas que é importante empezar a pensar é que nas nosas bibliotecas, en todas, ten que haber maior circulación. Por moi pequena que sexa, xa sabemos que hai bibliotecas que consiguen ampliar os espacios, tirar un tabique, etc., pero maior circulación, menos postos de lectura fixas ou tradicionais e máis espacios diversificados, etc. Precisamente para a atención da diversidade. Tedes aí algúns exemplos. Vámolo a ver nalgúnas das ponencias justamente que trouxemos para falar destes temas. Mobiliario adecuado cando faga falta, equipamento adaptado cando faga falta. Pero tamén haberá que contemplar a colección. E, por tanto, teremos que contemplar en función do alumnado que teñamos, en función do alumnado que vai aparecendo nos nosos centros, pois textos cunhas determinadas características. E, desde logo, temos que ir incluindo distintos soportes e formatos. Bueno, algúns de vos non vos estou dando información coa que non estedes traballando todos os días, pero creo que é algo sobre que debemos reflexionar todos. Incorporar xogos e material manipulativo para todo o alumnado e material multisensorial e outros espacios. E unha biblioteca exclusiva ten que ofertar oportunidades. E quizás aquí é onde ao mellor non temos recursos, pero sí que temos que cambiar a actitude, que sí que temos que ampliar, e aí é onde o modelo debe ser inclusivo, ou ir avanzando cara á inclusividade. Actividades significativas para todos o alumnado e, ademais, adaptadas cando sexa necesario. Uso de ferramentas facilitadoras de acceso a información cando así se precise. Acceso igualitario a todo tipo de servizos e con ese enfoque que veremos despois, o enfoque participativo no que todos poidan participar desde as súas posibilidades e desde as súas competencias. E para unha actitude en relación coa diversidade. Creo que tamén temos que traballar nosa actitude a hora de reconfigurar as nosas bibliotecas. Estamos falando de todas as bibliotecas, non solamente das dos centros que estades aquí. Por tanto, unha actitude normalizadora, visibilizadora, sensibilizadora, respetuosa e de trato igualitario, de axuda, apoio e comunicación adaptada, coñecedora dos diferentes necesidades.
Xa estamos facendo, xa temos bastante seleccionado. Paz está aquí, fixo unha selección, volveu a revisar, están como moi, en fin, recollidos. Non vos preocupedes porque estes materiais vos van a chegar a todos. Non este é un exemplo de unha selección que foi facendo Paz, basicamente, con aportación de compañeros e compañeiras, e o que faremos será un documento que vos enviaremos a todos, vale? E aparte estará nunha páxina especial da páxina de bibliotecas escolares. Pero, bueno, que vexades que un pouco neste sentido. Cousas que vexades que cando vos chegue o documento, que vexades, pero aquí falta isto, co que eu estou traballando me vai moi ben, non tedes máis que enviárnolo e nos o incorporamos, vale? Aparte deso, por exemplo, todos os materiais que tedes aí fora están, Paz preparou dous Pinterest, para os que falan ben inglés, que un é sobre inclusión. Nos faltan moitos títulos todavía, non pretendemos que este todo, cuidado, solamente que estén algunhas cosas que a nos están gustando, que son significativas e quizás que son das últimas, algúns imprescindibles e algunhas incorporacións. E logo un Pinterest logo Miguel Horta vos explicará que é iso da lectura difícil, que é un préstamo que lle collemos, aínda temos que buscarlle o título, e aí estamos recollendo tamén libros que con un enfoque, libros que nos permitan, que nos faciliten unha lectura literaria con aquel alumnado que está avanzando como lector, e que ten presente dificultades de comprensión lectora ou simplemente está avanzando como lector. E xa veremos que non me lle poñemos esa maleta. Serán varias maletas que estarán a disposición vosa. E tamén estamos recollendo materiais elaborados polos centros. Por exemplo, iso que tendes aí é un exemplo dunha guía da biblioteca do CRA María Zambrano que a fixeron en pictogramas. É un exemplo nada máis, non vamos a abrir o enlace porque non nos dá tempo agora, pero ese material elas nos dixeron que podíamos poñer a vosa disposición e o poñeremos en ese documento que vos vamos a enviar. E isto foi algo que encontramos onte. Nese enlace que tendes aí abaixo, encontramos unhas cartéis onde nos din claramente de maneira, os que sodes de lingua de signos non nos riñades, que es que o que estaba aí era en americano, non? Entonces, pero era o que había, pero puxémolo como exemplo. Nada máis, sabedes que na nosa páxina de Bibliotecas Escolares abriremos un espacio específico para este programa e iremos incorporando estas informacións e nada máis. E agora, Paz, comentamos como vai ser a xornada para empezar xa. Que te parece? Bueno, ímonos dividir en dous grupos e á tarde imos cambiar. Haberá un grupo, creo que xa vos lo foron indicando, non? Que se quedará nesta sala para participar nas diferentes experiencias que trouxemos e outro grupo vai ir co obradoiro con Miguel Horta e a tarde vai ser o contrario. Temos unha primeira hora de actividade, despois pararemos media hora para un café e continuaremos ata as 2. Entón, dividímonos. Estaba poñendo vos que ese é o hashtag que estamos utilizando para o Twitter. Xa fixen algunhas entradas. Si tendes hai wifi, si queredes tuitear algunha cousa, pois podedes utilizar esa e a xeral que é Escolares Gal. Eu estou poñendo a todo que vou subindo estes dous hashtags. Nada, que agora, entonces, salvo que alguén quera comentar algo, nos vamos para a sala 6, que é continuando á dereita, con Miguel Horta, e os demais quedades aquí con Paz e cos compañeros e compañeras que nos van a presentar as súas experiencias. Ás 11:30 vémonos no café, ali enfrente na cafetería. Vou coller unha libreta. Sí.